Aquí tuvo que, eu penso que este era o basamento dun cruceiro. Xa non está. Pero para mí que era o basamento. Bueno, normalmente eu conto sempre donde estou, e teño que contar para algúns. Estou no que é as ruínas da capela de San Amaro, en Meavía, Forcarei, un sitio precioso. Aí pasa o río mismo, está nun alto e aí, hasta aí, ao mellor hasta se escoita polo micrófono, pode recoller o sonido do río. Eu esta capela conozco desde fai moitísimos anos e sempre a recordo en ruínas. Mirar que carballeira fabulosa. Esta está nun sitio, parecen como de conto de fadas ou de cabaleiros isto, sí. E bueno, eu acordo sempre a capela esta en estado ruinoso. Eu non sei porque quedou neste estado. Eu estuve buscando en internet e non fui capaz de atopar nada que me dera unha explicación de por qué. Non sei se é que o santo, o San Amaro caeu en desgracia e perdeu a devoción, cousa que non creo. O tema é que a capela así está. Xa me contaredes se sabedes algo. Algún veciño de Terra de Montes ou o que se conta. Eu non poden averiguar nada. Ainda ten aquí o pío da auga bendita. Non sei. Aí esa zona que debía ser onde estaba o altar, aquí hai dúas pequenas capelas, a min dá má sensación de que ou no seu día estuvo pintado ou hai restos de pinturas, pero non o sei. E ese habitáculo que había aí, me imagino que sería de San Cristía. Ali tendría un altillo, porque se ve ali o resto dunha escalera, e como se aí houbera habido unhas vigas para sujetar unha estrutura encima. Xa me contaredes. O sitio é precioso, o entorno é precioso. Non sei se celebra unha romería, se todavía se celebra algo. Non puden de saber nada. Aí o deixo. Ben, eu sei que coa axuda vosa vamos a encontrarlle algunha pista. Vamos facer un traballo de investigación xeral, así que se sabedes, compartido outra vez se chega algún veciño daqui de Meavía, de Forcarei, de Terra de Montes, e nos conta algo. Mentres tanto eu vou de retirada. Fai fresco xa, fai fresco.